Ola amigos e amigas do Bar Celeste, son Antón García Fernández e falovos dende Jackson no estado de Tennessee e aquí nos Estados Unidos de América. Xa dixen no programa que emitimos onte martes en directo que Antonio García Teijeiro leva moito tempo sen pasar polo Bar Celeste por diferentes razóns, ás veces persoais, ás veces profesionais e debido recentemente a súa viaxe a México para participar na Feira Internacional do Libro de Guadalajara, esa fermosa cidade do estado de Jalisco en México. A volta desa viaxe, porque Antonio xa está de volta en Vigo, envioume un audio, unha mensaxe de audio para que eu puxese en directo no programa de onte martes, pero con todo o contido que tiñamos, xa case que as 2 horas que durou o programa en directo, pois non tivemos tempo para difundir esa nota de audio e, por tanto, vou vola deixar aquí para que a escoitedes e, se queredes, deixedes as vosas reaccións, os vosos comentarios, as vosas preguntas, matizacións, etc. Antonio, como di na mensaxe, probablemente non poderá voltar ao Bar Celeste ata que pasen as festas, ata xaneiro do 2026, entón tamén o remate desta nota de audio tamén vos desexa unhas felices festas e promete, por suposto, volver os micrófonos do Bar Celeste. Sen máis, deixo-vos xa coa mensaxe de audio que hai simplemente uns días recibín de Antonio García Teijeiro referente á actualidade e o xogo do Real Club Celta de Vigo e tamén, penso que moi importante, a figura de Claudio Giraldez. Dentro, Antonio. Moi bo serán a todos os compañeiros da tertulia do Bar Celeste e, por suposto, a todos os que estades aí participando nos vosos chats. Cando cheguei a México levei un gran desgusto, sinceramente. Non contaba cunha derrota fronte ao Español. Todo o tempo pensando, toda a viaxe, pensando nese resultado. E cando chego a Guadalajara vexo un Celta 0 Español 1 que me deixou verdadeiramente anonadado. Ben, eu manteño que o Celta este ano non está xogando ben. Está sacando partidos adiante, como sacou varios de fora, pero xogar ben, o que se di xogar ben, non. Ben é certo que ninguén xoga ben, quero decir que hai un nivel na Liga Española verdadeiramente alarmante. Pero bueno, a min o que me importa é o noso Celta. Tal vez en Madrid se fixe un partido máis que decente. Outro día fronte ao Athletic de Bilbao, bueno, o partido, digamos que o primeiro tempo foi bastante malo, e no segundo tempo o Celta pois mellorou un pouco, esa mellora serviulle para meterlle 2 goles a un equipo que a mí me defraudou por completo, o Athletic de Bilbao. É que non hai fútbol na primeira división española, xa o estamos vendo. Así que estou satisfeito por eses resultados, pero que ninguén me convenza, ni me vai convencer que o Celta está facendo este ano un bo fútbol. Pero seguimos rascando ou rañando puntos e iso é maravilloso. Unha parte, para min, é Claudio Giraldez. Claudio Giraldez está facendo auténticos milagres cunha plantilla que a min non me parece de primeira calidade, sinceramente. Vai tirando porque a Liga Española é moi mala, cada día peor, bueno, hai moita igualdade, os equipos prácticamente non hai ningún que xogue fora do Barcelona, creo eu, os demais deixan moito que desexar, pero o Celta vai subindo postos, vai sacando puntos, e aí o que consegue que isto vai adiante é Claudio Giraldez. Dende logo é un adestrador que non necesita máis, non precisa de que o sintamos como o facedor realmente deste Celta, non? El é o que está levando arriba un equipo cunha sabiduría e que ademais cunha intelixencia moi grande. Un borrón, iso sí,
o partido de Bulgaria frente ao Ludogorets. Eu creo que aí, se o Celta non se clasifica para a seguinte ronda da UEFA, da Euroliga, a verdade é que queda aí un borrón unha mancha grande, porque con ese partido xogado en serio, con xente axeitada, o equipo realmente estaría prácticamente clasificado. Ben, hoxe non podo estar con vos, por iso fago este audio. Non falo do partido de Europa porque realmente foi nefasto. Un equipo moi superior, porque tiña moi ben estudiado o Celta e non o deixou mover. Coa satisfacción de ter vencido o Athletic Club, un club, por certo, que a mí, un equipo, perdón, que a mí me está defraudando. Poño as puntuacións para que a xente saiba. Doulle 3 puntos a Radu, evidentemente, estivo moi ben. Doulle 2 puntos a Starfelt, que tamén para min estivo francamente ben, e doulle un punto a Javi Rueda. E máis nada, non creo que volva a estar no Bar Celeste ata despois de Aninovo. Desexovos unhas felices festas a todos e un ventureiro Aninovo.